Eso non me fai gracia, sino que isto me parece gravísimo. Eu imaginaba, por eso introducí na miña primeira intervención, que vostede iba a falar de que precisamente era un proxecto de innovación e non se podían utilizar eses recursos para outro tipo de infraestructuras. E di vostede que é finalista, sen embargo, a finalidade non é fixa. Vostedes teñen capacidade de decidir si queren un proxecto de innovación ou outro proxecto de innovación. E, polo tanto, que vostedes escollan precisamente isto, cando paralelamente se están destruindo recursos, sobre todo a atención primaria, pero tamén de atención especializada, é unha decisión súa. E, polo tanto, non é que se poderan utilizar esta partida en concreto para outra cousa, é que cando vostedes destruen as outras partidas, escollen unha partida precisamente para sustituir eses servizos. E, de entrada, vostede dixo algo que a mí me chamou a atención, que a adxudicación é para a empresa, non é para a Xunta de Galicia, e, sen embargo, vostedes aí, non sei se actúan como criba deses proxectos, como método de conseguir, de conseguidor deses fondos públicos, ou cal é o seu papel, porque a mí o que me chama a atención é que non sendo vostedes a quen se lle adxudica, se san vostedes quen fai o anuncio público nos medios de comunicación e a traverso da Consellería de Sanidade. E a mí gustaríame que me o explicara. E vostede di que non implica unha sustitución, pero de facto é así, porque vostede dixo que se van utilizar por si hai que facer obras nun consultorio. Me está dicindo vostede que se invisten 1,8 millóns de euros de fondos europeos por si en algún momento van a facer algunha obra nun consultorio e teñen que pechar algunha consulta. Me está dicindo que se compran 2 camións hospital por si hai que facer algunha obra nalgún consultorio do rural. É absolutamente increíble. E, obviamente, non ampliou vostede información de en que se está a utilizar agora mesmo, porque se van a facer enquisas de calidade é que xa hai utilización. Pero ademais dixo vostede que no caso da cirurxía maior ambulatoria faríase no entorno dun bloque hospitalario ou dentro dun bloque hospitalario. Estáme dicindo que os compraron para pegalos a un hospital e operar dentro, porque xo que me está dicindo, non sei se no medio de, non sei, no medio dunha vila do rural hai preto un bloque hospitalario. Referente a eso, vostede dixo ademais que non existía ningún protocolo específico, que eran os protocolos que se usan no resto de servizos. Está dicindo vostede que falar dun recurso tan específico, tan concreto e tan diferente a todo, que ademais xa está utilizándose e no que pretenden facer cirurxía maior ambulatoria, vostedes non teñen protocolos específicos e xa están usando o recurso. Eso é profesionalmente unha irresponsabilidade. Non sei se vostede o sabe e se é consciente deso. Porque o gallá non suceda nada, non ten por que suceder ningunha eventualidade. Pero se sucede, non hai protocolos específicos, é gravísimo. E logo, ademais, acaba de confirmarnos que van a sacar o persoal de outros servizos para leválo ali. É dicir, o que xa nos temíamos. Eso ten un nome, se chama mobilidade forzosa. Están deteriorando vostedes as condicións laborais dos profesionais sanitarios hasta límites insospeitados. E máis, evidentemente, xa remato sen consultar. Polo tanto, me reitero na miña intervención. Pode que os fondos non se podan utilizar noutras infraestructuras, pero escollelo para sustituir o que recortan por outra banda é unha decisión da Xunta de Galicia. Gracias, señora Prado. Ben, a verdade é que deixa o Bloque Nacionalista Galego tremendamente preocupado despois da súa contestación, señor Fernández Campa, porque, mire, a min a xustificación dos fondos finalistas que xa chove sobre mollado, non? É evidente que estamos diante dun goberno pois que en vez de diseñar, planificar, ter claro que necesita este país, Galiza, o que fai é, pois que se o Estado decide que hai fondos para non sei que cousa, pois os pedimos. Que se a Unión Europea decide que hai fondos pois para outra cousa, ímolos, pedímolos. Da igual as necesidades que teña o país. Eles deciden, eles diseñan e vostedes aplican sumisamente, non? Porque que vostede xustifique aquí que un proxecto, supoño polo que dixo que a nivel de parceiro ca empresa esta de Vitoria que foi que encarrazou os vehículos estes, non? Pois que
un proxecto de innovación a ver que resulta. Pero que resulta, a cuestión é que vostedes anunciaron isto como unha cuestión de gran importancia para a sanidade do noso país, baixo ese tema de que queren convertir, en principio, a Ourense un polo de crecimento económico alrededor da sanidade, es decir, venderono como unha aposta máis alá do tema dos vehículos, non? Es decir, véndeno como algo estrela, vostede ven aquí e a palabra que máis usou foi pode. Pode usarse para isto, pode usarse para aquilo, pode usarse para si hai obras, pode usarse por si hai que levarlo a algún lado. Iso significa que non teñen planificación. Iso significa que non saben como inserir estes casi 2 millóns de euros que repercutan na mellora da asistencia sanitaria. O que sí é claro, e que non é un pode, non é un futurible, sino é unha realidade, é que vostedes están detraendo recursos da sanidade pública, sobre todo recursos humanos, para este proxecto piloto, porque está sacando recursos de personal dos centros hospitalarios nunha cantidade importante para que estén en este plan piloto. Co cal, están actuando negativamente na sanidade pública detraendo recursos para algo que non saben como vai a funcionar, que non teñen un cronograma e que, bueno, está a expensas do que vai a surdindo. ¿Ustede cree que un goberno pode facer un investimento, inda que sexan fondos europeos? Son fondos públicos, son fondos públicos. Cree que se pode facer un investimento deste nivel así, para a ver que pasa, non? E despois xa miraremos se quedan ali, pois, a deteriorarse ou que facemos con eles. Mire, eu acusos de propaganda e despilfarro, de que este plan piloto nada ten que ver que a realidade da sanidade pública do noso país, e que un goberno realmente responsable ten que ser moi eficiente con recursos públicos, veñan estes de onde veñan. Entón, lamento que na súa contestación non fora quen de aportar